O deporte máis solidario terá lugar esta fin de semana en Ribadumia coa celebración da terceira Gincapela Humanidade. Serán 3 días de clases e exhibicións gratuitas de capoeira e que nesta edición colaboran coa asociación con eles. Porque, aparte dun evento deportivo, ten tamén un carácter, por así decirlo, solidario e social, xa que se colabora nesta terceira gala, neste terceiro edición, con unha institución social sen ánimo de lucro, da que tamén temos aquí a varios representantes, que é a asociación con eles de Vilagarcía de Arousa. O obxectivo principal deste evento é a inclusión social. Buscamos que se acabe a palabra, que finaliza a palabra de inclusión social, non? E demostrar con esta actividade que todos somos iguales e que todos temos que tratarnos de tú a tú. Porque é moi importante concienciar aos nenos, as familias, os pais e a todos os visitantes e integrantes do grupo, visitantes de fora, asistentes do evento, que todos somos iguais. O evento comenzará o venres a partir das 21 horas. O sábado terán lugar diferentes clases durante a mañá e as primeiras horas da tarde e ás 18 horas terá lugar a entrega de graduacións aos deportistas polo seu traballo feito durante o ano. O domingo continuarán as clases, pero a máis importante é a que se impartirá a primeira hora, coa asociación con eles. Vamos a facer unha clase con estes nenos tan bons que temos aquí con o seu profesor Isi e vamos a intentar interactuar, facer un pouco exercicios de mobilidade para eles, música, un pouquiño de movimentos básicos de capoeira e poder con eles, entre todos, facer unha pequena roda de capoeira. A exhibición acudirán expertos deste deporte a nivel internacional, unha cita para mostrar que as ensinanzas da capoeira van moito máis alá do deporte. Eu defino a capoeira como danza, luta e arte. Nas clases de capoeira, a parte de deporte, consciencia corporal e outras moitas cousas, tamén aprendemos a cantar en portugués, cancións da capoeira. O evento terá lugar no auditorio e no Ximnasio Novo de Barrantes. A entrada é gratuíta tanto para asistir á cita como para participar nas diferentes actividades.